sabes que é un privilexio rodado? O privilexio rodado foi o documento máis solemne emitido pola Chancelaría castelán-leonesa entre os séculos XII e XV. Empregábase para outorgar doazóns ou confirmar dereitos e privilexios xa concedidos, e distinguíase pola presenza dunha roda decorada ou signum regis que o identificaba como auténtico documento real. Este exemplar, pertencente ao fondo do Concello de Baiona, foi concedido polo rei Juan II de Castela e León no ano 1420, confirmando os bos foros, usos e costumes da vila, tal e como fixeran os seus predecesores no trono. A súa solemnidade reflíctese no soporte empregado, un pergameo de grandes dimensións, material nobre e duradeiro, cunha coidada caligrafía en letra gótica de privilexios. Destaca a inicial decorada con motivos florais e polícroma, así como o nome de Deus resaltado en mayúsculas. Centrada, figura unha roda de gran tamaño, decorada con motivos florais e xeométricos enmarcada nun cadrado. No círculo interior aparecen os símbolos do reino, o castelo e o león, rodeado polo signum regis, onde pode lerse signo del rei Don Juan. A ambos lados, dispostos en 4 columnas, aparecen os nomes dos confirmadores do texto. Os jurados inferiores indican a falta de selo de chumbo pendente, último elemento de validación. Este documento é unha fermosa mostra da documentación emanada do poder real.